Vale. Rematados durante este mes, deixame aquí a libreta porque a memoria, para non esquecerme de nada. E rematei o colo este que empezara con restos, con Drops North, que acabo de ver que non rematei este, bueno, da igual. Nada, é con Aster Stitch, Drops North, e este punto faise en 2 voltas. O sea, nas primeiras 2 voltas falo ca cor de base, na terceira e na cuarta. Fas o que é a flor en sí. Primeiro fas en color de base en 2 voltas en punto bobo e despois, para formar a flor, o que fas son puntos enlongados. No fío, cando sacas o punto, en vez de facer unha volta sola, pues, e así tes un punto máis longo. É un punto enlongado con 2 voltiñas. A flor son 5 puntos en punto deslizado, 5 puntos en punto deslizado. Os puntos teñen que ser múltiplos de 6. Entón, o Aster Stitch fas 5 puntos enlongados do dereito, deslizas sen calcetar co fío por detrás. 5 puntos enlongados do dereito, e así hasta o final. Pois na segunda volta, eses 5 puntos enlongados, o que fas é calcetalos xuntos, fas unha hebra, volves a calcetalos xuntos, fas outra hebra e volves a calcetalos xuntos. Desta forma volves a ter 5 puntos na agulla.